A fava de Lourenza, o queixo do Cebreiro ou o viño da Ribeira Sacra serán analizados o 18 e 19 de decembro nas primeiras xornadas de turismo agroalimentario e desenvolvemento local que terán lugar na Deputación de Lugo. Tendo como punto de partida a gastronomía e a alimentación, dado que dende sempre formaron parte da oferta turística como elemento complementario á experiencia nos distintos destinos turísticos. Enmarcadas dentro do Plan Estratégico de Turismo, comezarán o martes 18 ás 9:30 da mañá. Tras a inauguración, terá lugar a testemunha novas oportunidades turísticas como alternativa ao desenvolvemento local, agroturismo ou turismo agroalimentario. E posteriormente, falarase de enoturismo co director do Instituto Galego do Viño, Xoán Cannas. Xa pola tarde, levarase a cabo un coloquio sobre o potencial do sector alimentario lucense para a creación de novos postos turísticos. O mércores haberá unha xornada práctica en Lourenzá. Os asistentes poderán trasladarse ao Val de Lourenzá, donde haberá visitas guiadas polo patrimonio artístico de Lourenzá, paseos pola natureza, degustación gastronómica, obviamente, dos produtos da comarca, como non da fava de Lourenzá, e haberá tamén visitas guiadas a outros puntos. Os atractivos gastronómicos da provincia poranse de manifesto nestas primeiras xornadas de turismo agroalimentario. Os interesados nesta actividade poden inscribirse de balde na páxina web da Deputación de Lugo. As prazas son limitadas.